Nestas terras da Fonsagrada foi onde se empapou do seu saber musical o noso protagonista. Os sons que escoitou desde neno deronlle cor á súa vida, unha vida repartida en 3 lugares: Herbellais, onde naceu e viviu ata os 18 anos, Barcelona, onde atopou traballo e formou unha familia, e Mondoñedo, a terra da súa muller e onde pasa gran parte do ano. Tamén as habilidades musicais de José Fernández se reparten en 3 e todas aprendidas en Herbellais. A de cantador, sabedor de innumerables cantigas, a de tocador de filarmónica, instrumento moi utilizado para o baile nesta zona, e tal vez a máis destacable, a de tocador de trompa. A trompa tocaban os maiores de aquí do pueblo e eu aprendín con eles a tocala. A trompa ocupa un lugar para mí moi interesante, musicolóxicamente falando, porque é un instrumento moi meritorio, moi arcaico, do que quedan moi poucos representantes. Ele está cargado desta interpretativa propia da zona de montaña da Fonsagrada. Isto é Herbellais. Isto antigamente era unha palloza. Entón dormíamos aí, nesta, chamámoslle a torre. Entón isto que agora está coberto de chapas, facía como así en redondo. E arriba tiña a mitad de palla, era unha palloza. E aquí arriba había outra máis. Éramos 7. Chegamos a ser 11 na casa. E con miña mãe viuda. Eso marca moito, porque, a ver, cando morreu meu pai eu tiña 7 anos. Moi poucos recordos teño dela. Recordome que iba a Fonsagrada, traíanos sempre caramelos, unha chaqueta de pana. E, bueno, estábamos esperando a que chegase para que nos deran os caramelos. Pero hasta que empezaron a traballar os máis grandes, o pan non chegaba dun ano a outro. Iso sí, había leite, carne, patacas, leite sí que había sempre. Miña mãe facía uns queixos de cabra, que bueno estaba. Buenísimos. Nosa mãe fizo de pai e de mãe, que en ese caso tuvemos unha madre excepcional. Luchadora hasta o final. Sí. Ademais, que era unha persona que nunca se aburría, nunca perdía a paciencia, nunca, sempre estaba de bon humor. En eso pareceme eu a ela. Siempre. Con 85 anos ainda bailaba a jota. Morreu aos 98. Xa, bueno, levaba eu Barcelona, non sei os anos que levaba. E cada vez que viñemos de vacacións, miña máis iba así adiante e miraba a ver se vía o coche. Sempre facía igual. Iba, vou hasta o pino a ver se ven. E, pois, cada vez que marchamos, pois, llorera que te creo. Aquí dormíamos, isto estaba... non estaba nin repartido, había unhas cortinas que separaban as habitacións por aí e listo. Iso sí, 2 en cada cama, ou mellor 3. Os irmãos juntos sempre. Poñámonos aquí de pé, uns arrimados ás camas por aí, e o meu irmão tocando a gaita. E aí, pois, nosotros a escoitar, non máis. Eu acórdome de ver aquí nesta aira 3 medas, pero máis altas que esa torre. Un día entero mallando na casa. E despois, ese outro día, ás 8 da mañá había que ir para outro, porque mallábamos uns 15 días seguidos sin parar. Facía falta 20 e tantas personas en cada casa, e había que ir primeiro para uns, pois para outros, hasta que se acababa. E claro, había pan para todo ano, para a xente, para o ganado e para todos. Cando fomos grandes, cando era pequeno, non había falta de... Aquí nas mallas armábase cada juerga, que aquilo era demasiado. Hartos de traballar e despois a noite ainda había ganas de juerga. Correr detrás das mozas, por exemplo, por aí.
pasou a tantos rapaces da súa edad, chegados a un grado de conocimiento musical e debido a que a súa familia xa os seus irmãos emigraran a Barcelona e outros sitios, pois trouxeronlle unha filarmónica, empezou a desarrollar ese instinto musical que ten el. A filarmónica, prácticamente, que era empezou a tocar por aquí, fun eu. Incluso o meu irmão e eu temos feito baile ca filarmónica. Sí, moitas veces. Íbamos por aí a unha aldea que había mellor 6 ou 7 mozas e xa estaba baile liado. Toma, toca unha pieza. Eso, veña. Acordaste de Rubito? Sí. Mira, e non estaba arreglada. Sí, no, o sea, non puderon saber que lle cambiar a esta persona e todo, pero... Isto vende moi... cando éramos niños, casi. Vende moito, vende E se outro vende atrás, como a cebada do burro. Vende moito allá. Salud! Eso. Cantos dúos teñen feitos dous irmáns, pero non todo na carreira de tocador foi un camiño de rosas. A primeira filarmónica que tivo José aos 12 anos foi un agasallo dunha irmá que emigrara a Barcelona e duroulle ben pouco. Estaba ali do outro lado que tiñamos un hórreo desos, e chovía moito. Estaba ali debaixo do horro, e veo un vecín que é dun pelo de aí abaixo, se nubiu, e viña de aí do outro pelo. E traía un cadelín pequeno, un cachorro moi guapo. Ai, que guapo tal, e dixo, eu tiña harmónica, e xo cambio a harmónica polo can. E xo, pois xa está. E ele levou a harmónica e eu quedeime co can. E tuvo o can aquí hasta que morreu, de vello. Pero eu quedeime sin harmónica. José Fernández podría facer moitísimas cousas, pero por razón do sitio no que se criou e a vida que viviu de neno, pois tirou polos instrumentos propios da zona, pero podía ter tocado calquera cousa. Se tuvera noutro sitio, pois hubiera ido a aprender solfeo ou algo deso, pero como non había medios, pois eu gustaba a música sempre. E bailar, e cantar, e facer juerga, era o meu. E o de todos os irmáns, porque en Herbellais armaban unhas festas que metían medo. Aquí están algúns dos irmáns de José e a todos lles gustaba a música e participaban da festa. Horacio, un dos argalleiros, foi un gaiteiro recoñecido na zona. Agora os dedos non sacan as notas de antano, pero o sentimento queda para sempre. Gustábame, agora xa non me gusta tanto porque non podo. Pero antes moito toquei eu. Non quedou un pelo redor que eu fosse tocar. Tocaba moi ben, moi ben, moi ben. Non é porque se meu irmão, que non o merece, pero tocaba ben. É unha cousa que me gusta, a gaita, e gustoume sempre. Subí por miares arriba. A todos os uniu o mesmo, a música na Fonsagrada, a que aprenderon de pequenos, e cando se xuntan agora, ata se atreven coa tonada asturiana, moi típica da zona, pero que hai que ter peito para cantala, e a José sóbralle. A infancia de todos os irmáns está chea de recordos musicais, pero tamén había que traballar, e do primeiro ao último. Sí, claro, por eso mandaban cas cabras, a cas ovellas ao monte. Tamén eu fun. Pero tú fuiste menos.
Tiña 16 anos, cando iba cas cabras, así que... Eu tiña 7. Claro, pero eu fun hasta os 16 anos. Que xa non se sabía... E vosotros ibais á escuela e eu cas cabras. Alá. Home, claro. E como tiña tempo, porque as cabras e as ovellas non me protestaban, eu iba para o monte e tocaba a trompa ou a filarmónica ou unha pipa de trigo. Na trompa sempre lle gustou tocala. E iba ela a levarme o caldo ao monte. E eu que estaba mirando, sabía por onde viña e revolvíame de espaldas. Eso era que a fame que tiña logo. Parecía que chegaba E cando pasa, digo, xa pasou moito tempo, ten que estar chegando aquí. Miraba e nada, non viña. Igual pasaran 2 minutos. Era que a fame que había. Claro. Ahora- Se tomáramos outro chupito. Mal non nos fará. Eu non teño que conducir. Total, de aquí adiante levas tú o coche. Dicen que cunha perna sola que non se anda. Ai, me dá igual, eu durmo aquí no pajar, Eso sí, sempre nos deu por ser alegres logo. Ainda hai quen dice por aquí ahora, dicen que é raro unha familia de tantos irmãos e que todos se leven ben. A mí bótame porque senón non me acuaría a voz. Dicen que cando un ten fame canta mellor. Pois iso é verdad. Iso é verdad. Será, perdón. Oye, Por pues eso nada. aprendemos a cantar casi todos. Vale. Ah, bueno. Que semos de Fonsagrada. Non nos podemos negar, trailarararararán, na cara se nos conoce e no modo de falar. Fonsagrada está nun alto e Naraxa nun baixiño. Trailarararararán. Fonsagrada está nun alto e Naraxa nun baixiño. Trailarararararán. Mais arriba Villabol co pelexiño do viño. Trailarararararán. Como un home, digamos, con esa formación cultural musical de crianza, de cuna, pois desarrollou tamén a faceta de cantador. Esta zona tamén é moi rica en repertorio de cántigas e sempre hubo grandes cantadores. Cando había festas grandes en Fonsagrada, que eran en setiembre, viñan os señores que se chamaban trovadores ou algo así, que facían as coplas dos casos que ocorrían por aí. Entón viñan vendendo as coplas, agora que eran de colorines, verdes, amarillas, azules. Entón, pues, comprámolas e aprendíamos as cancións. El conoce prácticamente todo o repertorio de cántigas da zona, donde as cántigas narrativas ocupan un lugar importante, romances e outro tipo de cántigas dese estilo, e ademais tamén as cántigas de baile, muriñeiras, jotas, valses. Cando nos xuntamos na matanza dos cochos, que se xunta toda a familia, nas mallas, aí sempre se cantaban. Xuntámonos uns cuantos a cantar. Que era cando mellor salía, cando estabas un pouco achispado, salía todo perfecto. A mula que tiña fonte morreu de 32 anos. Morreu no medio da corte detrás dos mismos escanos. O día 13 de febreiro levantouse Manuel da cama. Foi a corte de la mula, xa la encontrou tirada. E pasóse por detrás e deulle unha cofacou. Mula, tú que estás facendo? Parece que estás morrendo. E a moliña contestoulle con a voz moi delicada: se fixera o favor de deixarme estar tirada, vouche buscar un remedio a ver se te pois mellor. Voume chegar nun momento e xunto do capador. Se vas do capador, enche de pedir por Dios. Se me traes algún remedio, no me traigas indicios. O capador foi e viva, le dixolle estas palabras:
A mulata acabada, hai que levarla furada. Xonceremos as vaquiñas antes do ganado coman. Xonceremos as dúas grandes, a castaña e a paloma. Cando xa tiña 14, 15 anos salíamos por aí, porque aquí para ir a un sitio onde hubiera unha taberna había que andar media hora ou 3 cuartos. E íbamos 4 ou 5 chavales e divertíamos a nosa maneira, sin mulleres, sin rapazas, nin nada. E divertímonos, bueno, pasámoslo. Igual dicíamos, veña, vamos a xogar unha caixa de galletas aí na cantina, a ver que nos paga, e 1 litro de viño e ala. E éramos felices así, daquela maneira. As cousas boas dá gusto recordalas, pero teño ido a segar xente por aí, cobrando a 15 pesos diarios, cavar ao monte, apañar patacas, eso sempre a jornal. Aquí non había nada, tiñan que vender, a mellor os xamais había que venderlos para comprar aceite, porque eu case hasta que marchei para Barcelona non comía xamón. O sea que marchei no 63, marchei para Barcelona, e comprando a miña irmá, e xa empecé a traballar. Primeiro empecé nunha calderería, despois traballei de camarero, despois na construción, despois xa entrei na fábrica da SEA e aí acabei. José non desaproveitou o tempo. En Barcelona casou cunha galega que tamén estaba emigrada e que era de Mondoñedo. E logo empezaron a nacer os fillos. Agora xa ten netos. Uns viven en Mondoñedo e outros en Barcelona. Vamos, o de sempre, que os galegos cando emigramos, unha galega topamos. E que culpa teño que lo tuver ali? Pues toma, aguántalo. Con 16 anos. Se lle deixes para mirarse xa... Quen se acorda? Íbamos a bailar, unhas amigas, eu iba con elas. E estábamos na máquina de chicles, a máquina non sei se eran de peseta entonces, pues serían. Que dos anos que a peseta nos daba as bolitas de chicle. Veñen de chulillos detrás. Chao. A máquina saliu o chicle, saliu a peseta, saliu todo. E adiós, mira que che parece. 46, 47 años aí. O chicle estaba ben amañado. Tiña moita pega e moita gopetiña. Pero despois eu vim para a mil e ela anduvo por ali... Oi, Dios. Encima íbase cos meus amigos. Para que vexas. Encima, íbame ao baile cos amigos del. Encima non me iba con Sabe Dios. Sabe Dios. No. Mira que bailamos desde aquela, Sí, seguimos bailando, que dure. O día que te conocín, entre tú e Julio e eu chimpamos unha botella de coña. Sí, por eso iban, claro... Ya aquel día metíame hasta con San Pedro sobre a topo todo. Tuvera unha gabardina, levaba al debaixo e non se vía. Sí, non, xa, vale. Pouco lle falta, métesme debaixo da ala. Tengo un molino que muele con mucha resignación. Tu querer me vuelve loco y entregarme el corazón si es que estás queriendo a otro. Si es que estás queriendo a otro y la quieres más que a mí. Si es la mujer de tu gusto, cásate y déjame a mí, se acabaron los disgustos. Mira cómo corre el tren vía por la vía, lo mismo corría yo cuando tanto te quería y era una equivocación muy grande que yo tenía. 4 gotitas de sangre me quitan pa' que te olvide, aunque no me dejen gota, olvidarte es imposible si es que estás queriendo a otra. A José non lle xurdiron dúbidas, namorouse de Matilde e xa non tivo ollos para outra. Mondoñedo é a terra da súa muller, gustalle moito a el tamén e pasan longas temporadas nela. Fai todo o que non puido facer cando traballaba, pero o principal papel que exerce e moi ben é o de avó. O abuelo é bueno, é amable, gusta a música. Ás veces vamos de paseo, outras veces estamos na casa. Facemos varias cousas. Xogamos ao futbolín, verdad? E ao billar. E a tenis. Pero a tenis ganolle, eso sí, aí sí que... Dice, mi abuelo, non saques como Nadal, porque senón non a pillo. Deixamos de ganar ás veces.
para que teña así unha ilusión e se poña contento. Porque ganaron. A que? A nada. Ah, vale. Esa obra está saliu ben, verdad? Home, dentro de 5 anos sale millor. É bueno. Menos mal. É malo. Menos mal. Regular. Ben. Toca. Toco ben. Sí, tocas ben. Oh, menos malo. Xoga con os outros. Non hai queixa. Non hai queixa, dice. Solamente. Aquí teño 2 netos, 2 netas en Barcelona, e case prácticamente compartimos o tempo, mitad aquí e mitad ali. Senón cabréanse. Igual non os netos, pero as fillas a mellor sí. Queda claro, José Fernández é un home previsor. É un avó paciente, entregado, simpático e con bons dotes para a música e aínda lle sobra creatividade para darlle a outro tipo de artes. Cortándolle de ali ou de ali, parece isto. Entonces, pues, líome con ela e doulle hasta que sale. Este é unha hedra que atopei, chamolle o castigador. Parece que ten un látigo na man. Tengo os hechos vasco, por iso lle dicen a chapela. Este é de acacia e este é de olivo. Cando toca música, toca música. E cando xa estás así que tes tempo e non tens nada que facer, pues, entonces, líome con isto. Mondoñedo, pois, a ver, é a terra onde é a miña muller. Hai 40 e pico de anos que veño aquí. Gústame moito porque é un pueblo verdadeiramente precioso. É un pueblo de moitos músicos. Entre músicos e escritores hai que hai moitos personajes importantes. Estando 3 segadores, estando 3 segadores, segando en una seara, din, din, dale, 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 don, don, segando en una seara. La doncella que los vio, la doncella que los vio, que estaba en una ventana, din, din, dale, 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 don, don, que estaba en una ventana. Se enamoró de uno de ellos, se enamoró de uno de ellos, de aquel que mejor segaba, din, din, dale, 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 don, don, de aquel que mejor segaba. Y lo mandó a llamar, y lo mandó a llamar, por una de sus criadas, din, din, dale, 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 don, don, por una de sus criadas. Oiga usted, buen segador, oiga usted, buen segador, que mi señora le llama, din, din, dale, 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 don, don, que mi señora lo llama. As raíces non se deben perder nunca. De Galicia e de Fonsagrada, por suposto. Non pretendo que veñan a enterrar aquí, pero porque eso xa despois non me importa moito, pero mentres teña vivos, sí. Aquí vengo, ay señora, aquí vengo a lo que llama, din, din, dale, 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 don, don. Aquí vengo a lo que llama. Segador, si usted quisiera, segador, si usted quisiera, segar usted mi seara, din, din, dale, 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 don, don. Segar usted mi seara.
Vi unha foto de Hilario, de Eusebio. Morreu Eusebio e Hilario morreu? Sí, morreron, parece que morreron todos menos o ministro. Como se chama aquel que viña aquí antes, ó? Dionisio, morreu tamén. Sí, no, morreron todos. Morreron todos menos o ministro. Queda o ministro e ala. Sinto que o tempo pasou. E o que sinto é nostalgia porque polo abandonado que está isto, eso sí. Aquilo que había antes, que agora chegas aquí que non conoces isto prácticamente. Agora chega, pasa por aldeas e non veis a naide. E antes en todas as aldeas había un montón de xente, agora, pues, esa é o que sinto, nostalgia, verdad? Disfrazámonos eu e unha veciña para ir correr o carnaval e eu iba de home e ela iba de muller. E eu collín unha vexiga, levábala así entre pierna e metín unha palla, ou non sei que lle metín, para que apretala. Eu aparteime así para un sitio e apartei unha perna e apertei a vexiga e eu mexaba como se fora un home. E este moi listo non nos conheceu. E quería conocernos, claro, quería quitarnos las caretas. E veu moi ligero, dios, casqueille un pararísimo nun dedo. Non sei como non lle rompín. Mala, moi mala. Pero non nos destapou. Non puido destaparnos. Manolo ya no es Manolo, Manolo ya no es quien era, Manolo es el mejor mozo que atravesa la ribera. Manolo se va a los toros y le dice a su mamá, necesito 20 duros y me los tiene que dar. 20 duros no te doy, 25 te daré, pero es preciso, Manolo, que olvides esa mujer. Esa mujer no la olvido, aunque me dieran 2000 duros, la quiero más que a mi madre, más que a dinero ninguno. Y si no fuera pecado, más que a la Virgen del Puño. Puiden ser mellor músico, quizás, pero non houve oportunidade. Bueno, sí, todos satisfeitos. A música e o baile, mentas podamos, non se pode faltar. A muller gustalle bailar, a min tamén. Mira, eu creo que naceu, non nacería no medio encima dun tambor, non naceu noutro sitio, pero que eu creo que a música lle gustou sempre. De feito, eu creo que algúns amigos que nos invitaban ás súas festas para que fixera a festa. Algúns sería porque éramos amigos, pero creo que outros que era para que se non está José non hai festa. Hai morrer sin ser músico, logo. Pero bueno, que o que sei xa me apaño. A vida foille ben a José e niso tivo moito que ver o seu carácter, a forma positiva de enfrentarse ás dificultades, o apoio da súa familia e a alegría da música. José foise moi novo a traballar a Barcelona, pero non por estar toda a vida na gran cidade, lonxe da súa terra, esqueceu as melodías, os toques e as letras desas músicas que mamou de neno na Fonsagrada, porque a infancia é a patria do home.